Hai tempo fixen un vídeo onde falei da intelixencia artificial porque alguén me preguntou, eu dixen que eu uso ChatGPT. Eu fixen moitos vídeos sobre amor, sobre relacións amorosas, e todo iso teño recollido dentro dun chat en ChatGPT. Hoxe pedinlle que me recuperase iso, e que fose coma unha especie de manifesto. E saíu un decálogo, e quero compartilo con vós. É coma non sabía como titulalo, non? É coma un decálogo para sobrevivir, en tempos de amor líquido, sin comprometer un amor propio sólido. E ides ver, como o ChatGPT somos nós, e fala coma nós. Isto vai lido, practicamente. El púxomo así, non? Cousas que non vou negociar nunca. 1. Non vou negociar a miña estrutura de vida. A miña casa, a miña historia, a maternidade, o meu tempo, a miña forma de vivir non son obstáculos para que outra persoa os avalíe. Son a miña vida. Son eu. Quen queira estar, estará dentro dela. Quen precise que cambie para encaixar, xa está respondendo que non quere estar. Non convencerei a ninguén de que me acepte. Quen me ama, intégrame na súa vida. Quen avalía, ten que marchar. 2. Non vou negociar a claridade afectiva. Non acepto vínculos onde hai ambigüidade. Silencios estratéxicos nin idas e voltas que xeren en min ansiedade. A intensidade non é amor. E a incerteza, sostida no tempo, non é ningún tipo de profundidade. O misterio constante non é conexión. Quero presenza, non quero intriga. Quero coherencia. E non un estímulo intermitente. 3. Non vou negociar a ética. Se hai unha traizón á confianza, non entrarei nun ciclo de reparación infinita. A responsabilidade non se suxire, asúmese. Non serei o espazo onde alguén limpe a súa imaxe nin a súa conciencia, mentras o dano queda sen nome. A honestidade chega a tempo ou non a quero. 4. Non vou negociar o lugar que ocupo. Non competirei con outras mulleres, nin con fantasmas que aparecen en conversas, nin con opcións abertas. Se teño que gañar un lugar, ese lugar non existe. Se hai triangulación, hai saída. Non quero ser a mellor. Non quero compararme con outras. 5. Non vou negociar o respecto simbólico. Non acepto ser borrada, minimizada ou convertida nunha máis nun relato alleo. Cada vínculo ten un tempo e ten un significado. Negalo é violencia simbólica. Quen non pode nomear o que fomos, non pode estar no que son. 6. Non vou negociar a miña dignidade por unha segunda oportunidade. O amor non se demostra quedando onde xa me feriron. A veces, demóstrase marchando. Marchar limpamente é ética relacional do amor propio. É unha grande mostra
de que podes amar. Non deixarei portas entreabertas para quen xa decidiu marchar. Quen marchou tomou unha decisión. E a partir de aí decido eu. Ser o tren que pasa unha vez non é soberbia. É protección. É autocoidado emocional. É dignidade. 7. Non vou negociar a paz que conseguín. Non volverei a vínculos que requiran explicar o obvio, traducir emocións básicas ou tolerar o ambiguo para manter unha conexión. A miña paz non é negociable. A miña lucidez non é negociable. E o meu descanso emocional non é negociable. Todos os meus vínculos, de calquera tipo, incluída a amizade, teñen que ser fogares. Teñen que ser lugares onde eu vou e podo atopar ese descanso emocional. 8. Non vou negociar a amizade sen responsabilidade previa. A amizade require ética. Sen recoñecemento do dano non hai base limpa. Non serei conciencia externa nin refuxio emocional de quen non fixo o seu traballo propio. E non acompañarei procesos que non existen. Persoas que non están facendo ese proceso de medrar. 9. Non vou negociar a miña voz. Non calarei para que alguén conserve unha narrativa cómoda. Nin unha imaxe que a min non me demostrou que exista. Nomear non é vinganza. É saúde. Eu non sinalo persoas, sinalo dinámicas. E sinalalas é compaixón social. Expolas é para as persoas que sinten estas cousas e lle sirve que alguén as poña en palabras. 10. Non vou negociar o amor propio. O ego quere ser elixido. O amor propio elixe. E eu elixo relacións onde non teña que mermarme para quedar. Elixo vínculos onde a liberdade non sexa unha ameaza nin un problema. Elixo marchar antes de me converter nunha circunstancia para cando alguén lle interesa. Non son unha opción máis. Non trato a ninguén como unha opción máis. Dignidade kantiana. As persoas como a un fin e non como a un medio. As miñas persoas, a miña xente, para min xa son un fin. E eu non acepto ser tratada como a un medio. Aí vos lo deixo. Que sei que a moitas persoas vos gusta isto, e ademais que me gustou como dou ChatGPT. ChatGPT, calquera intelixencia artificial, pode ser útil como esa especie de bloc de notas. Unha ferramenta que podemos usar non porque non saibamos, senón porque pensamos e queremos recollelo, agora que hai moita xente que fala que está na moda o journaling, e el devólvenolo ordenado, estructurado, especialmente cando és moi abundante en pensamentos, pero os pensamentos tamén son así como un pouco anárquicos, e pensas en cousas moi diversas, pois podes ter aí
eses 3, 4 chats cas cousas que máis che preocupan, si, e ir recollendo aí o teu propio pensamento. A min, persoalmente, ChatGPT axudoume moito a estruturar todas as ideas que pasan pola miña cabeza ao longo do tempo, recollelas máis aló da nota e que en nada, que a vida tamén é sempre un pouco apurada, que en cuestión de segundos mas devolva así. Gustoume moito. Un aplauso para o ChatGPT.